Ás veces as cousas nacen porque teñen que nacer. Só fai falla que se dean as condicións necesarias e que algunha persoa estea disposta a explorar camiños. Do resto, xa se encarga o destino. Un grupo de persoas relacionadas co mundo da imaxe, algunhas moi novas, por certo, decidiron que Tui ben merecía unha canle de televisión local. E convencidos de que aquilo non podía ser tan difícil, xuntaron todo canto aparello relacionado co vídeo tiñan o seu alcance. Montaron unha antena no campanario dos Maristas e metéronse durante unha semana nun galpón, dispostos a contar todo o que estaba a acontecer na Feira Agrícola e Industrial do Miño e nas festas de San Telmo do ano 1991, co apoio da Cámara de Comercio de Tui. A experiencia non saiu nada mal, e chegaron á conclusión de que para o ano seguinte só precisaban máis matraquillos electrónicos e máis xente. Eles non o sabían, pero xa foran aducidos polo mundo audiovisual. Nacera a TVT. Que ya en estas últimas horas nos hiciera un balance de lo que fue no la organización, sino... O ano seguinte, xa coa participación do Concello de Tui, ampliaron os estudios e pasáronse ao antigo Instituto Sampaio. Alí, polo menos, xa podían separar o plató do control e montar un decorado. Para iso, había artistas de por medio, e ese ano, a televisión naceulle a súa irmá respondona. Grazas á insistencia de algúns e por sacalos do medio, montouse unha antena de radio no campanario do Sampaio, e a televisión montou a súa no Monte Aloia, nunha operación de alto risco só ao alcance de algúns poucos, iso sí, todos eles radioaficionados que son outros tolos das ondas. A decir verdade, o alcance da emisora de radio era moi limitado, pero a tele mirábase en case todo Tui, e de novo as festas de San Telmo foron contadas ao detalle, esta vez dende os dous medios. Incluso polo plató da TVT pasou algún famoso. Delante de televisión y delante de TVT, sí, la televisión de Tui, todos los tudenses, y además la mía ahora. Hola, ¿qué tal? Visto que había, dende o Concello deciden aproveitar toda esta forza da natureza desbocada e a Corporación Municipal, daquela presidida por Capón Rei, decide solicitar uns cursos de radio e de televisión. Agora a cousa xa era imparable. Os medios non eran demasiados, ao principio un radiocassette e unha cámara doméstica, pero eran tantas as gañas que ata con tan pouco aparellaxe, Mar Galedo ensinou a facer radio e José Fon dirixiu unha telenovela de final imposible. Tienes que darme una contestación. No puedo continuar así, vengo de Bosnia expresamente para decirte canto te quiero. Ámote a ti, necesítote para vivir sin ti a miña vida non ten senso. Sinto, máis tarde comprenderás todo. Daqueles cursos sairían as persoas que máis adiante serían responsables do funcionamento dos dous medios. Todo xente moi nova disposta a todo. E cando dicimos todo, é todo. As horas de traballo eran incontables. E así de repente, un día de abril de 1993, máis ou menos ás 12 do mediodía, escoitábase por primeira vez nas ondas da radio esta voz e esta sintonía. Moi bons días a toda a xente que neste intre cando son as 12 da mañá deste venres 16 de abril nos está sintonizando. Damos comenzo a nosa primeira viaxe en este río que nos leva un magazín co que lle faremos compaña ao longo da mañá. Un tempo da radio no que trataremos temas como a saúde, consumo, agro, motor e leis, ademais de entrevistas, música e temas de actualidade. Sen máis preámbulos, comenzamos xa este río que nos leva. A radio comezara a andar. Xa non pararía ata o día de hoxe. Ese mesmo día, a tardiña, unha cabeceira saltaba as pantallas das televisións dos tudenses. E así o faría case cada noite durante 6 anos.
A partir dese día, o ritmo xa era frenético. Había que poñer en marcha programas, inventar cabeceiras, buscar músicas, encher de contido a programación e, sobre todo, convencer a todo mundo que aquel era un proxecto serio, con futuro e con ganas de permanecer no tempo. Pouco a pouco foron sumándose colaboradores, aparecendo novos técnicos e locutores. Un feito fundamental na marcha destes medios de comunicación era a impartición de cursos de radio e televisión. Grazas a eles, ao longo dos primeiros anos, foronse formando moitos dos colaboradores que a diario realizaban programas tanto na RMT como na TVT e conseguiuse unha programación diaria moi interesante, pero cun nivel de traballo moi difícil de manter, tendo en conta que salvo 3 persoas que estaban contratadas, o resto eran colaboradores, que non cobraban, pero que de algo tiñan que vivir. Case poderíamos dicir que a TVT morreu de éxito. Chegouse a un nivel de traballo e de exixencia que era imposible que continuara no tempo. Mentras a radio, dun xeito menos espectacular, ia calando entre os ointes. Sen decatarnos, foi a radio, debido á súa sinxeleza, a que demostrou ser un medio moito máis realista para levar adiante os recursos dos que dispoñíamos. As noticias diarias e a programación a facían chegar dun xeito moi directo entre a poboación da comarca. E, por suposto, na programación da radio tamén había variedade de programas, aínda que dominaban os musicais, dende a música clásica ata a salsa, do pop ao folk. Todos os estilos estaban presentes. E chegou o momento do primeiro cambio. Os medios municipais deixan as instalacións do San Pallo para ubicarse no antigo matadoiro municipal, nun entorno idílico, pero cunhas instalacións, digamos que un pouco húmidas, xa que estaban situadas ao lado do río Tripes. Alí, a modiño, a televisión vai esmorecendo e a radio vai absorbendo a enerxía que esta deixa. Foron tempos complicados para a radio. A situación política exixía un esforzo descomunal para non rematar aplastados polas tensións, pero superouse e saíu adiante. A televisión, naquelas instalacións, aínda faría algún tento para manterse con vida. Así, a retransmisión das noites electorais volveron a cadar uns índices de audiencia moi importantes e un informativo semanal tentaba manter a chama prendida, aínda que todos sabíamos que tiña os días contados. Despois duns anos nos que a radio demostra que xa está implantada e que a súa saúde é inmellorable, chega o momento de volver o que fora o lugar de inicio. A Corporación Municipal, neste caso presidida por Antonio Fernández Rocha, dota a Radio Municipal dunhas instalacións de primeiro nivel, cun equipamento que nada tiña que envexarlle a ningunha outra emisora. E chega tamén o momento de maior esplendor da radio, cuns niveis de audiencia espectaculares, unha presenza na sociedade de Tui e do Baixo Miño que converten a Radio Municipal de Tui nun referente no eido da información comarcal. Visto agora, temos que insistir en algo que xa dixemos nalgunha ocasión. Todo o esforzo mereceu a pena. Grazas a todos. Later